Esta horta comunitaria de Salcedo en Pontevedra acolle un dos proxectos estrela da Asociación Boa Vida. Trátase da iniciativa Vivir co Rural, unha experiencia de aprendizaxe práctico que permite ás persoas participantes adquirir habilidades no cuidado da terra, na xestión sostible dos recursos e no traballo en equipo. O meu papel é acoller a xente que ven aquí cada semana a cultivar. Entón sempre empezamos por un círculo de benvida, un círculo onde cada un pode contar como está hoxe, como se siente. Facemos tamén uns exercicios de quentamento e logo sempre o meu papel é intentar guiar un pouco as tarefas, guiar tamén a xente para que poida aprender a cultivar, para que este cómoda na horta tamén. Como todas as accións deste colectivo está dirixida a persoas en situación de vulnerabilidade. O obxectivo é facilitar a súa inserción sociolaboral, o tempo que se fomenta a cooperación e o apoio comunitario. Lo veo como un modo de distracción, ¿no? Como el apoyo que nos brinda la asociación, entonces por ese motivo vengo acá las veces que puedo, ¿no? La huerta nos brinda ese apoyo, ¿no? De que aparte de realizar el cultivo, a veces algunos tenemos conocimientos, entonces podemos aplicarlo acá y cosechamos, de la cosecha que se obtiene, entonces podemos llevar los productos a nuestras casas, ¿no? Aquí os usuarios atopan un refuxo cultivando hortalizas de diferentes épocas do ano, froitas e mesmo plantas aromáticas. Para participar, os interesados teñen que dirixirse á asociación. Todo funciona a través da Asociación Boa Vida, que é a que leva o proxecto. Entón a xente ten que achegarse á oficina de Boa Vida e ali expresar a vontade de participar á horta, e logo son as traballadoras sociais que deciden das persoas que poden participar. Este proxecto Vivir co Rural é un dos máis relevantes que ten en marcha a Asociación Boa Vida, que tamén destaca a iniciativa Fogares Creativos, un proxecto piloto que busca respostas á crise residencial actual e á soidade non desexada. Trata de buscar unha alternativa á crise residencial que se está vivindo neste momento, tanto para os propietarios que buscan alugueres seguros e alugar en confianza a persoas e grupos que coiden as súas vivendas e que teñan esa seguridade, e por outro lado as persoas que están buscando vivenda que teñan tamén formas de aprender a compartila, de aprender a facer fronte aos gastos. Cursos de poda, obradoiros de digitalización, arte comunitaria para o envellecemento activo, formación en reciclaxe textil e en punto de venda ou mesmo un coro musical intercultural son algunhas das accións que Boa Vida desenvolverá ao longo deste 2025. Todas son gratuitas e financiadas pola Xunta de Galicia. Os interesados poden inscribirse contactando coa propia asociación.